Hola, que tal? Estamos aquí en Cangas. Hoxe vai ter lugar a segunda xornada do furtivo, que comezou onte coa actuación dos escarallaos. E hoxe vos van pasar polo escenario que está montado na carpa aquí detrás do Concello de Cangas, pois Ludo Baina, os Tres Trebóns, os Escarnivals e tamén Terbutalina, que pois, a xente con que estamos aquí agora, non? Un grupo de muros. Pero bueno, máis que nada, que comecen eles pois contándonos un puño quen son, que fan, que se presenten para a xente. Hola a toda a xente de Cangas, somos Terbutalina, somos unha orquesta. Hola, boas, somos de Muros, vimos aquí porque dixeron que había comida, aquí estamos. E que dirías que dixeron? Como era? Pregunta. Sí, estamos de acuerdo. Pois, penso que é unha das primeiras veces que Terbutalina veñen aquí polo sur do país, non? Entón, que nos conten que expectativas teñen, porque sabemos que cando tocan pola súa terra, bueno, tanto Muros, bueno, nos miramos os están en Vilaxoán tamén, teñen moita xente que os sigue, moitos, bueno, xa xareiros da banda. Entón, que esperan os aquí que chejades o sur, que tedes medo que vos coman ou como vai ser a cousa? A ver, contade algo aí. Bueno, en realidad aquí a xente do norte temos un pouco de asquito a xente do sur, pero non por mal, nós sempre que vimos aquí, vimos con toda a ilusión, viñamos a Cangas unha vez, bueno, a verdad, temos un concertazo, estaba cheo o local, había como, non sei, 7 personas, máis ou menos, 8 creo, sí, bueno, 9 contando co técnico, temos moitas expectativas postas neste concerto, sí. Sí, creo que sí. Hai nas postas xa, sí. Ah, por certo, quen dixo que somos de Muros partimos xa cara. Eu son de Esteiro. Ben, sabemos que Terbutalina xa ten un par de discos grabados que se están rolando por aí, pero tamén queremos que nos conten como que teñen pensado así en plan de gravar algo novo, porque Seica agora para o comezo de ano van a entrar outra vez ao terceiro disco xa, entón, pois que nos digan un pouco como vai a ser. A ver si ahora no mes de enero empezamos a gravar de novo, vamos a viaxar a Berlín e ali outra vez con Víctor Manelson, que tamén estuvo presente no primeiro disco, a ver si nos botou unha mãe para gravar as cancións que temos agora. Tamén queríamos facer unha presentación na Sala Capitol de Santiago a finales de febrero, que esperemos que non se acabe o mundo para poder sacar o disco. Falando un pouco do estilo musical que fan Terbutalina, sabedes que agora todos os grupos pois sempre se autoetiqueta, non esperan a que cheguen os críticos a decir o que fan, sino que o grupo sempre se di o que fai. E eles din que fan gastropunk. Entón, bueno, que nos conten un pouco que é iso do gastropunk. Nada, o gastropunk simplemente foi que comemos o punk, quedamos empachados del e intentamos, pois, eso é, potealo para volver a comelo, para volver a potealo, para volver a comelo, para estar así toda a vida. Toda a puta vida. Pero dixerme que en presencia do meu abogado non podía falar, pero un día. Bueno, pois, xa mirades, o que están facendo é como un ciclo combinado co punk, van comendo, van botando fora, van mundo a comer, aproveitan, reciclan o punk para facer a súa música. Tamén sabemos que algún dos membros tamén lle dá a poesía, non? Entón, queríamos saber se vos vai ben co punk a poesía ou igual era mellor para vos estar metidos no pop como tertulianos de televisión. Non vedes futuro no punk e na poesía ou igual tedes que cambiar agora antes do terceiro disco? Como mirades a cousa? Eu creo que o futuro é tertulianos, sin duda. Mira Belén Esteban, tío. Que lle falta? Home, por favor. A ver, eso xa sería alcanzar a cima, non? Chegar a Telecinco. Non pasa nada, podemos ir aí a Antena 3, non pasa nada. Pero Marván se teu que tamén nos vale. Bueno. Bueno, que vos dixa así un pouquiño poeta o que opina do tema, xa que é o poeta. Hola, son Samuel. Fajo poesía. Fajo poesía porque teño que liberar a miña alma e teño que expresar o que sinto. Nesas mierdas todas. Esa está. Porque estes trátame fatal no grupo. Saben que non sei tocar, pero son o único que tiño un baixo. Entonces chamaronme para tocar con eles. Porque vi un día na porta do local dando voltas hasta que me dixeron pasa. Así foi todo, pero si sí, hai a poesía é unha arma cargada de futuro condicional. Xa está, non teño máis que dicir sobre isto. Arimos a preguntar a Terbutalina que opinión teñen eles sobre a situación macroeconómica do país. Carallo, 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 que boa estás, carallo, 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 que boa estás, carallo, carallo.
esta decía la noche en la chimenea. La pota de caldo ya se tambolea. La mujer de Marcelino. No sé qué, no sé qué, no sé qué. Fago veo aquí, no sé qué, no sé qué, no sé qué. No sé qué, no sé qué, no sé qué. Fago veo aquí, no sé qué, no sé qué, no sé qué. Cangas. Salindo de los quinceanos, desde que tiene los claros.